A enfariñada é un dos pratos típicos de Trabada. Era tradición comela antigamente cada semana en todas as casas trabadenses. Como non había moito para comer, digamos, pois facías o caldo galego e dábase a enfariñada. Desde hai uns anos, o primeiro domingo de maio, Concello e Salta na Praza da Vila este prato que elaboran seguindo a receita das avoas da zona as mulleres rurais de Marco da Pena Verde coa colaboración do Club Trabada Futsal. Eu fago a bulto, eu meto ovos, auga, sal e despois fariña, hasta que teña unha masa un pouquiño consistente, deixase reposar e despois faise un pouquiño de aceite na sartén quente e se pode botar tamén grasa de cocho e despois pois vaise facendo como ves, como está aquí, pouquiño a pouco, hasta que está ben crocitiña. Un espectáculo gastronómico que este ano a situación sanitaria non permitirá vivir, polo menos desta forma, porque en Trabada resístense a non festexar este día. Desde o Concello animan a celebrar a terceira edición a través das redes sociais. Propoñen aos seus veciños e a todas as persoas que queiran a preparar enfariñada desde as súas casas para comer este domingo e subir as fotos das súas creacións co hashtag Festa da Enfariñada. Unha ocasión distinta, pero igual de especial, para irse de enfariñada e saborear esta tradición.